estar nun entorno que me gusta, que me apasiona e que acabei neste traballo porque quisen. A profesión de percebeiros de toda a vida parece que era unha profesión de homes. Facernos oco ás mulleres leva costado moito sudor e sangre. Pois sufrimos enfermedades de tipo huesos, de reumas, de artrosis, todo este tipo de cousas. E chegar aos 65 anos fai que esta sexa unha profesión moi dura. Esa liberdade que me dá ter un traballo propio e ser independente economicamente me fai dona da miña vida. Iso é fundamental para min.